A piscina municipal de Portodosón comeza coa preparación de novos cursos coincidindo co período escolar. Co obxecto de animar a veciños e veciñas a aproveitar as instalacións municipais e as múltiples actividades que nelas se realizan, dende o Concello de Portodosón veñen de informar das actividades programadas na piscina municipal adaptadas a todas as idades, dende bebés ata maiores. Este ano con novidades como curso de hidroterapia ou aquagym gratuito durante o primeiro semestre, tamén actividades dirixidas ás AMPAs. Queremos con isto incrementar o número de abonados, que realmente estamos contentos co número de abonados. Baixou un pouco no verán, por a época en esta época estival baixou un poquinho, pero ahora, claro, en inverno creemos que potenciando as actividades vamos a recibir un maior número de abonados. Esta actividade de aquagym gratuita para os que se abonen ou para os novos abonados creemos que vai ser importante. E tamén vamos a facer un novo curso de hidroterapia para a xente maior, para coidar lesións que podan haber tido, para a xente con problemas de espalda, para toda esta xente. Con respecto ás AMPAs, cursos para os rapaces de unha hora de duración semanal, en horarios que xa vamos a expoñer ao público. E, bueno, todo iso un pouco para potenciar o que é o uso da piscina, con respecto tamén aos novos usuarios. Este ano, ademais, cabe destacar outra novidade, a aprobación de unha nova ordenanza para adaptar ás necesidades dos usuarios. Tamén se realizaron melloras nas instalacións para adaptalas ás persoas con mobilidade reducida. Acabamos de aprobar unhas novas ordenanzas, porque xa as aprobadas en principio, cando abrimos a piscina municipal, había cousas que se foron quedando atrás e eran novedades que vamos vendo necesidades como un acceso para minusválidos, unha cuota a minusválidos que antes non existía, como, por exemplo, a posibilidade de que parexas que conviven xuntos podan ter direito ao abono familiar, que antes non viña registrado na anterior ordenanza. Melloramos a accesibilidade en este complexo ca instalación dunha grúa de acceso á piscina para minusválidos. Procederemos en poucos días a pintar unha plaza de minusválidos que non existe, porque queremos adaptar a piscina a esta xente con dificultades. Para iso tamén creamos un novo abono para minusválidos con descuentos importantes. Por outra banda, dende o Departamento de Deportes anunciaron a realización de descontos na utilización da pista de pádel. A inscrición a estes cursos ofertados na piscina municipal está aberta ata o 30 de setembro.